Empezo. Moi ben, bons días. Rematamos, como todos os xoves, a reunión do Consello da Xunta de Galicia e paso tamén, como todos os xoves, a darlle conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, a aprobación dun proxecto de lei que inmediatamente pasará ao Parlamento para a súa aprobación, así agardo como texto legislativo, é o proxecto de lei da calidade alimentaria de Galicia. Resumo o principal dos seus obxectivos, pois garantir a xa alta excelencia dos produtos agroalimentarios galegos. É certo que xa había un marco normativo que regula todas estas cuestións, pero era do ano 2005 e precisaba unha actualización, todo o que ten que ver con novos produtos, novas maneiras de comercializalo, novas tecnoloxías para producirlos e, polo tanto, lle dimos, como decía, o Consello da Xunta de Galicia o visto e prazo, o proxecto de lei da calidade alimentaria de Galicia, que ahora entrará no Parlamento. O obxectivo é fomentar e garantir a elaboración de produtos sustentables en Galicia que teñan unha calidade diferenciada. Iso pasa por moitos aspectos. Primeiro, reforzar todo o que é a seguridade xurídica das empresas do sector, dar tamén as máximas garantías aos consumidores. Como imos facer todo iso? Pois creando, en primeiro lugar, un certificado de sustentabilidade que vai a acreditar que na elaboración de cada produto foron respetados todas as normas medioambientais, todos os dereitos dos traballadores que os producen, todo o respecto a materias primas, a compra tamén sustentable, pago dunha cantidade aceitada por esas materias primas. A adhesión a ese selo terá carácter voluntario, pero, sen ninguna dúbida, será unha identificación a maiores que acredite todo isto. Imos ser a primeira comunidade en España en contar con esta certificación de sustentabilidade. Tamén a lei prevé impulsar todo o que ten que ver coa potenciación das denominacións de orixe e das indicacións xeográficas protegidas, seguir avanzando na profesionalización dos consellos reguladores con cargos directivos coa formación e coa capacidade aceitada sempre, mellorar e actualizar o sistema de inspeccións e controis que realizan as administracións, especialmente a Xunta de Galicia, para garantir que todo o que se obriga na lei se vai cumprir e tamén actualizar o catálogo de infraccións e sanción a todas as novas realidades e circunstancias acaecidas dende o ano 2005. Estou referindo a todo o que ten que ver coa venda por internet, previsión de posibles fraudes, produtos que non estaban na legislación anterior, moitos derivados do viño, como mosto ou vinagre, que agora teñen unha comercialización cada vez máis potente e que antes estaban ausentes da normativa da regulación legal. Se crean dos novos órganos de consulta, o Consello Alimentario de Galicia para asesoramento na regulación, fomento e promoción da calidade alimentaria e tamén a Mesa da Calidade Alimentaria diferenciada para impulsar todas as medidas da lei. En definitiva, xa digo, unha lei amplia de máis de 100 artículos, trátase de garantizar a máxima calidade dos produtos elaborados en Galicia e comercializados en Galicia e, sobre todo, dende Galicia hacia o exterior. Ao final, buscar que un produto que teña orixe galega sexa sinónimo de garantía excelente en todo o mundo. Cambiando de consellería, de ámbito, pero sin salir do sector primario, o seu Consello da Xunta de Galicia aprobou o chamado Plan da Cultura Marítima de Galicia Horizonte 2030. Somos a comunidade autónoma en España con máis kilómetros de costa, máis de 2.500. A metade da poboación vive no litoral e todo isto condicionou ao longo de moitísimos anos, os moitísimos anos de historia que ten Galicia, o xeito dos galegos de vivir, os oficios, en definitiva, a actividade económica, a cultura, a nosa maneira de ver e de ser vistos. E, por lo tanto, queremos conservar e protexer todo este patrimonio marítimo galego para poñelo en valor, recopilalo, actualizalo, que non se esqueza e que podan seguir disfrutando as vindeiras xeracións. Isto vende un traballo en colaboración estreita coa Universidade da Coruña nos últimos anos, que consistiu en analizar polo miúdo todo o patrimonio marítimo existente en Galicia, ver que se podía facer para a súa conservación e tamén propoñer actuacións para preservalo e difundilo, como decía antes. E o resultado, pois este plan de Cultura Marítima de Galicia, Horizonte 2030, que hoxe aprobamos. É un documento pioneiro, un documento único, ninguna outra comunidade autónoma e probablemente ningún outro territorio con tanto litoral como Galicia teña feito un análise, un documento igual e, ao final, se resume en 100 medidas respecto do noso patrimonio.
Se fai un repaso no plan de todos os oficios presentes e pasados vencellados ao mar en Galicia. Se documentan todos os bens inmobles, tamén os benmobles e o patrimonio inmaterial marítimo en Galicia, pois, por exemplo, estaleiros, peiraos, faros, artes de pesca, embarcacións tradicionais, o léxico mariñeiro, a gastronomía mariñeira, as lendas e toda a literatura escrita e non escrita que ten que ver co mar. Se analizan as fortalezas ou amenazas que ten este patrimonio e entre as fortalezas se destaca, é moi importante, o feito de que do alto número de oficios tradicionais relacionados co mar que aínda perviven en Galicia e o alto número de exposicións, varios museos do mar ou a sustentabilidade de moitas artes de pesca que teñen moitos anos, ás veces centos de anos de utilización en Galicia. O documento fai propostas para que a sociedade en xeral e tamén as administracións primeiro tomen conciencia de toda esta riqueza deste patrimonio e tamén saiban o que hai que facer para mantelo e para difundilo, como decía antes. As propostas son, por exemplo, hai varias, son 100, a elaboración dun atlas virtual do patrimonio marítimo, dun dicionario de cultura mariñeira, a creación dun observatorio da cultura marítima, digitalización da documentación histórica que existe relacionada con mar en Galicia, as confrarías teñen, por exemplo, moitísimo, e se non se fai isto, probablemente se vai a perder, medidas para promocionar o noso patrimonio tamén no exterior, para aproveitar todo o que ten que ver coas novos xeitos de turismo sustentable relacionado tamén co mar. En definitiva, moitas medidas que aproveitan todo este patrimonio que en Galicia temos a sorte de disfrutar e que debe ser recopilado, regularizado e posto a disposición dos que estamos agora en Galicia e das vindeiras xeracións e se coñeza cada vez máis no exterior, porque a través do coñecemento do noso patrimonio se vai coñecer Galicia e entender Galicia moitísimo mellor. Cambiando de Consellería, Consellería de Política Social, o Consello de Asunto de Galicia, a proposta da Consellería de Política Social, acordou destinar 700.000 euros a obras de millora no centro de día que a Asociación de Persoas con Discapacidade das comarcas do Condado e a Parada Adapta ten na localidade de Pontareas. Este obxectivo, son obras de adecuación e redistribución interior para mellorar a súa funcionalidade, o confort, a accesibilidade dos 40 usuarios e usuarias que acuden a él, é único a máis servicio de atención diurna terapéutica e ocupacional para discapacidade física, e especial para grandes discapacitados que existen nesta zona e, por lo tanto, un investimento absolutamente justificado. A proposta da Consellería de Emprego, autorizamos destinar 3,4 millóns de euros a continuar coas axudas que se veñen dando nos últimos anos a concellos e entidades sin ánimo de lucro para que traballen nestes concellos, nestas entidades, asentes de emprego, ata 250 que se dedican a promocionar a creación de actividade empresarial, especialmente no rural, están en pequenos concellos sobre todo, axudar a inserción laboral de colectivos con problemas para acceder ao mercado laboral, isto fan as entidades, é unha continuidade, é unha acción que leva tempo funcionando ben e, polo tanto, destinamos destes 3,4 millóns 2,2 para os asentes de emprego que traballan nos concellos, en 207 concellos, e 1,17 millóns para que entidades sin ánimo de lucro, concretamente 14, poidan contratar a 33 técnicos ou manter o contrato de 33 técnicos para o apoio ao emprego a través destas entidades, especialmente, en colectivos con máis difícil inserción laboral. A proposta da Consellería de Economía, acordamos destinar 15 millóns de euros, que é un 35% máis que na anterior edición, a darlle apoio financiero ás PEMES e aos autónomos, especialmente. Son axudas económicas cos que pretendemos chegar como mínimo a 90 proxectos empresariais impulsados por PEMES autónomos, 15 millóns de euros, sirven para todo o que teña que ver co fomento da actividade económica, tanto para poñer en marcha un proxecto como para ampliar ou realizar melloras en proxectos que xa estiveran funcionando. Teñen que ter un investimento mínimo de 25.000 e un máximo de 900.000 e a axuda pode chegar entre o 20% e ata o 35% e cando xa sexan proxectos de máis envergadura, 500.000 se pode, de máis de 500.000 euros, se pode combinar, mesturar unha axuda directa con eses límites entre 20 e 35 e un préstamo a uns xuros moi ventaxosos e a un largo plazo de devolución para intentar completar a axuda e chegar ao máximo, a proxectos de máis envergadura
de máis de 500.000 euros e con este límite de 900.000, esa digo, a idea é axudar entre 90 e 100 proxectos este ano con esta axuda que os aprobamos. E tamén a proposta da Consellería de Economía acordamos destinar 10 millóns de euros a unha nova convocatoria de axudas para impulsar infraestructuras de uso compartido, que se chaman centros de fabricación avanzada. Se trata de axudar as pequenas e medianas empresas para que poidan acceder a servicios que, de outra maneira, se tiveran que instalarlos por eles mesmas, pois ou lle resultaría moi gravoso ou directamente, en imensa maioría dos casos, lle resultaría imposible. Ao final, os centros de fabricación avanzada son espazos que se montan nunha empresa, pero para instalar servicios que poidan compartir e outras empresas que os necesitan. Non é a primeira edición, na anterior se puxeron en marcha, están funcionando ahora mismo 6 centros de fabricación avanzada en Galicia. Son na cidade das TIC da Coruña, que serviu para que existan ali na cidade das TIC laboratorios comuns para realizar simulacións de novas tecnoloxías, de tecnoloxías moi avanzadas, e están a disposición de todos aqueles que os necesiten. O Centro de Fabricación Avanzada do Tambre, especializado en equipos e instalacións para uso común no sector da biotecnoloxía. O Centro Galego de Tratamentos Térmicos do Aceiro, está en Narón, para fabricación, un forno para, tuve a ocasión de visitarlo, ademais, para fabricar pezas de grandes dimensións, a disposición de todos aqueles que o necesiten. O Centro de Servicios Avanzados Galicia Turistic, está en Vila García de Arousa, un laboratorio de realidade virtual adicado, especializado en startups na área do turismo. O Centro Inleite en Curtis, que ten unha planta piloto para a elaboración de proteínas lácteas para a industria alimentaria. E, por último, o Centro de Fabricación Avanzada, que está instalado nas factoría Clesa en Caldas de Reis, que ofrece servicios a terceiros para formulación e, sobre todo, novas maneiras de envasar os produtos. Xa digo, tiveron moito éxito, están sendo demandados, ademais, por as propias empresas que os teñen instalados, por outras moitas, cada vez máis, que teñen esa instalación a súa disposición e que resultaría imposible, ou ben porque non teñen tanta demanda, ou porque é moi gravoso o investimento, poder instalalos por eles mesmas. E ese destinamos unha segunda edición 10 millóns de euros para novos centros de fabricación avanzada. A proposta da Secretaría Xeral de Inmigración e dentro do Plan Estrategia Galicia Retorna, saben que imos a pola segunda edición, e a primeira tuvo bastante éxito, conseguimos o retorno de moitas persoas, no que está agora en marcha, probámoslo hai uns meses, o horizonte 2023-2026, o obxectivo é facilitar o regreso á súa terra de 30.000 galegos que ahora mismo están vivindo fora da súa comunidade. Para a primeira edición do plan, a que empezou no ano 2020 e rematou este ano, agora empeza a segunda fase, se instalaran oficinas de atención ao colectivo de retornados en 5 cidades, A Coruña, Santiago, Lugo, Ourense e Vigo, tiveron máis de 60.000 consultas e axudaron a máis de 16 familias que retornaban e necesitaban, en casi todos os casos, unha atención, un asesoramento, un seguimento, un amparo casi inicial para poder establecerse por sí mesmos. Xa digo, foi unha experiencia moi exitosa por o número de retornados e por o número de consultas, era unha necesidade que existía, pero tamén se detectou na primeira edición que os que menos consultas facían eran aqueles retornados que estaban establecidos no medio rural, pois por moitas razóns, por máis dificultades para desplazarse, por un sentimento de lonxanía cando chegas a unha terra que non coñeces e tens que facer desplazamentos a lugares que por lo tanto tampouco coñeces. En definitiva, se detectou unha necesidade para esta segunda edición de establecer unha oficina de asesoramento itinerante, que foi o que os acordamos no Consello da Xunta de Galicia para ofrecer servicios de apoio social, laboral, fiscal, tramitación administrativa a todos os retornados. Son 250.000 euros, en principio, para unha duración entre 7 e 8 meses. Xa digo, se desplazarán a aqueles lugares do rural máis afastados das oficinas das cidades, onde este detectada a presencia destes galegos retornados para darlle sobre o terreo o asesoramento que necesiten. Cambiando de área, Consellería de Sanidade, 2 acordos en materia sanitaria. O primeiro ten que ver cos avances que seguimos facendo no calendario vacinal en Galicia. Saben vostedes do esforzo que estamos facendo, que nos está
ten colocados de feito nalgúns aspectos da vacinación, sobre todo a vacinación infantil, en lugares pioneiros, xa non só en España, sino en moitos casos a nivel mundial, con adquisición de vacinas que non se estaban facendo, estou falando de vacinación infantil, en ningún outro lugar do mundo cando Galicia as decidiu. Saben que esta semana anunciábamos que se van a inmunizar os bebés contra o virus respiratorio sincitial, o que provoca a bronquiolite, a partir do 25 deste mes de setembro. Fomos os primeiros do mundo en apostar nese momento por esta vacina. Pois hoxe aprobamos unha actualización, seguimos actualizando, recordarán que hai máis ou menos un ano o Consello da Xunta de Galicia, e eu din conta aquí, actualizamos o calendario de vacinación para que todo o mundo soupera que vacunas lle corresponden, sobre todo coas últimas incorporacións. Aprobamos tamén moitos reforzos e o que facemos hoxe é seguir completando este calendario de vacinación que quedou establecido hai un ano. O que acordamos hoxe é que a partir de outubro en Galicia se vacinen de xeito sistemático a todos os bebés que nados na comunidade fronte ao rotavirus. A todos os nados dende o 1 de agosto. Ata de agora só se administraba esta vacina aos bebés prematuros. A partir de agora, todos os bebés nacidos a partir do 1 de agosto, sexan ou non prematuros, van recibir esta vacuna. O rotavirus, recordo que produce, é responsable de unha gastroenteritis que, cando derivan un ingreso hospitalario, o 85% dos hospitalizados por este virus teñen menos de 2 anos. De aí a necesidade de se realizar esta vacina. E tamén, a partir de outubro, Galicia vai ser a primeira comunidade en administrar unha vacina de tipo tetravalente contra o meningococo, tamén a todos os nados a partir do 1 de xuño do ano 2023. Hai outras novedades, por exemplo, a vacinación contra o herpes zóster a todos aqueles que neste ano cumpran os 65 ou 80 anos, e despois cada ano se irán vacinando, por lo tanto será a xente que cumpra 65 ou 80 anos contra o herpes zóster, por lo tanto cada vez se cubrirá máis población. E tamén utilizaremos unha vacina máis potente contra o neumococo para os maiores de 65 anos ou adultos que estén en risco. En definitiva, se van incorporando vacinas, completando un calendario vacinal que xa de por sí é moi potente e que supuso, por exemplo, que só neste ano o gasto dos Sergas en vacinas aumentara un 40%, 12 millóns de euros máis en vacinas este ano, ata chegar a 40 millóns anuais, agora mesmo con estes aumentos para o calendario vacinal do seguinte ano, sin perxuicio de outras novas que se vayan incorporando. E outro acordo en materia sanitaria, decía que son dous, é o que autorizou o Consello da Xunta de Galicia para destinar 17 millóns de euros a adquirir material de última tecnoloxía con destiño aos centros de atención primaria. Son varias adquisicións que van permitir que todos os centros de atención primaria en Galicia vayan dispoñer de ecógrafos, de sistemas para vixiar a presión arterial a través da telemedicina e de dispositivos multidiagnóstico. En concreto, 184 ecógrafos portátiles con inteligencia artificial para ir guiando os profesionais e facer a mellor exploración posible, 480 sistemas de monitorización ambulatoria da presión arterial e 508 dispositivos multidiagnóstico para realizar probas como electrocardiogramas, esperiometrías ou medir o risco de trombos. E, por último, 126 retinógrafos completados ata chegar a estes 17 millóns de euros de investimento que lles decía, completado con mobiliario clínico, ali onde sexa necesario a súa renovación, e tamén con outro tipo de material sanitario como padiolas e similares. En definitiva, un investimento importante para intentar manter o máximo nivel o equipamento, sin perxuicio dos esforzos que xa coñecen respecto aos recursos humanos e, por suposto, tamén conectados Galicia a través do sistema Llanos e Historia Clínica, e temos tamén unha dianteira moi grande respecto ás generalidades das comunidades autónomas, e todos estes aparellos de nova tecnoloxía veñen preparados para que todos os datos que suministren se poidan incorporar de xeito inmediato ás historias clínicas de cada paciente. Últimos dous acordos, a proposta da Consellería de Educación, que ten que ver co reforzamento e a aposta clara que fai o Goberno galego polo I+D+I. Actualmente, 3.400 investigadores dos 7.500 que desenvolven a súa actividade
de I+D+I na Comunidade Autónoma o fan nas universidades galegas, nas 3 universidades públicas galegas. Estes 3.400, 3.500 investigadores que están nas universidades permitiron nestes últimos anos, pois, por exemplo, captar ingresos a través de programas de investigación de 350 millóns de euros. E, polo tanto, o que queremos é seguir reforzando todo este sistema e, por eso, aprobamos hoxe, por primeira vez, unha medida que se fai por primeira vez, destinar 19 millóns de euros a que as universidades, axudar as universidades para que poidan contratar a figura do chamado tecnólogo, tecnólogos especializados en I+D. Son as persoas que, sin facer unha actividade específica científica de investigación, sí que apoian os que fan especificamente, os investigadores, en todo o que ten que ver, en todo o que é necesario para que eles poidan centrarse na actividade máis específica de I+D+I, na actividade, por así decirlo, máis de carácter eminentemente científico. Que funcións teñen os tecnólogos? Pois, por exemplo, exercer de asesores do labor científico, como les decía, o labor máis especificamente científico que se fa nos campus, axudar a incrementar a captación de recursos, teñen que ser especialistas en coñecemento, análise e tramitación de todo o que ten que ver con axudas ao I+D, por tanto, serían os principais responsables desta captación, non só de fondos, senón tamén de talento, de investigadores que veñan aos campus galegos. Tamén terán que ser especialistas con coñecementos para facilitar a transferencia de coñecemento dende os centros de I+D ás propias empresas e tamén teñen que actuar un pouco como nexo, como os responsables das relacións permanentes que ten que haber entre os organismos de financiamento, a comunidade científica e os que se dedican a facer I+D nas universidades. Por tanto, xa digo, son persoas, teñen que ser expertas. Imos contratar con estes cartos ata o ano 2026 a idea que as universidades contraten coa axuda da Xunta de Galicia a 100 tecnólogos que se incorporarían aos cadros de persoal das universidades e que, xa digo, teñen que ser expertos en xestión de proxectos internacionais, protección da propiedade intelectual, xestión de recursos humanos e todo o que ten que ver coa tramitación de axudas e tamén, por suposto, un amplio coñecemento do ecosistema do I+D e da comunidade científica. E o último acordo, eu farei a introdución e darei a palabra á vicepresidenta segunda, é o que se refire á aprobación xa definitiva. Este é un tema que foi obxecto de tratamento, de unha aprobación inicial no Consello da Xunta de Galicia, despois tuvo unha tramitación, recollemento de alegacións, incorporación, aquelas que procedían, que foron varias, adianto que un instrumento, un decreto que é aprobado finalmente cun amplio consenso do sector, é o que se refire ao decreto que actualiza as normas de habitabilidade para novos usos dos baixos das vivendas, dos chamados comumente baixos comerciais. A finalidade fundamental, non única, pero sí fundamental, o adiantaba cando foi aprobado inicialmente, era facilitar a reconversión de baixos comerciais en vivendas, axilizar e actualizar requisitos que agora mesmo o dificultaban ás veces sin moita razón. Non se trata, en ningún caso, de eliminar comercios para sustituílos por vivendas, senón de facilitar que aqueles baixos que levan moito tempo ocupado, especialmente, que hai poucas posibilidades nestes momentos de que poidan ser utilizados como baixos comerciais, pois que non sigan baleiros degradando moitas veces os cascos urbáns e que teñan unha posibilidade dunha segunda utilización e, ademais, por que non dicilo, nos lugares en que está subindo moito o precio do alugueiro, porque hai moita demanda e pouca oferta, facilitar e aumentar a oferta para alquiler, para aluguer, para vivenda e, polo tanto, que isto contribuya, debería facelo cando menos, a unha baixada de precios por aumento da oferta frente a unha demanda que non deixou de crecer. Eu creo que calquera que pase polas nosas cidades entenderá perfectamente que unha medida destas características era necesario. E é certo que xa se podía, a día de hoxe, reconverter un baixo comercial nunha vivenda, pero tamén é certo que na práctica se producía en moi poucas ocasións porque os requisitos que se estaban exixindo facían na práctica moi difícil ou moi costoso ou non compensaba facer esta reconversión. E, polo tanto, a normativa que hoxe aprobamos, e agora lle dou a palabra a vicepresidenta para que detalle un pouco máis pelo miúdo, o que vai facer é permitirlle aos concellos que, se así o desesan, teñan criterios e normas para flexibilizar e favorecer
as características e os requisitos que hai que cumplir para que estes baixos comerciais valeiros hai moito tempo se poidan convertir en vivendas, por suposto, guardando sempre requisitos necesarios de habitabilidade, vivendas dignas, non esquezamos nunca que estamos falando de lugares nos que van vivir persoas. Dou a palabra á vicepresidenta e despois me incorporo para as preguntas de final de roda de prensa. Moitas gracias, presidente. Moi bons días. Tal e como avanzaba o presidente, hoxe o Consello da Xunta vén de aprobar o novo decreto de habitabilidade que vai a permitir convertir os baixos comerciais e darlle, polo tanto, un segundo uso, pero non só os baixos comerciais, sino tamén as entreplantas. Este foi un traballo moi participado por todos os representantes do sector a través do Observatorio da Vivenda, pero tamén polo Consello de Habitabilidade, sin esquecernos, por suposto, de todas aquelas persoas que quixeron contribuir ao longo destes meses a que isto fose posible. Falar de habitabilidade quere dicir adaptarnos ás novas necesidades sociais e tamén económicas, e estamos nun momento onde precisamos seguir avanzando e temos que dicir que, aparte, abrirnos, europeizarnos. Non hai máis que pasear por algunhas rúas de distintos países de Europa para percatarnos de que eses usos xa están permitidos. Uso que tamén está permitido, pero con unhas condicionantes en Galicia que facían inviable que isto fose así. Por lo tanto, dous ámbitos. Un, facilitar o maior número de vivendas posibles, que os alugueiros, polo tanto, sexan máis baixos, e outro ámbito, garantir a calidade de vida dos galegos e as galegas a través tamén de vivendas dignas. Por lo tanto, baixos entre plantas van a ter unha nova vida, un novo uso, e para iso facemos partícipes aos concellos, que son os que han de ter a planificación. Pero é a Xunta de Galicia quen posibilita que isto sexa así. Despois de ter distintas xuntanzas coa patronal, estímase que uns 7.000 baixos están neste momento en alugueiro, con moi poucos visos de que teñan un futuro como comercio. A isto hai que engadir outros baixos que non están nas inmobiliarias, pero que os seus propietarios lles gustaría dar un segundo uso. Non se trata, tal e como decía o presidente, en ningún caso de evitar o comercio, sino en todo o contrario, que sexa compatible un uso o comercial con tamén o uso residencial. Garantízase a calidade de vida dentro destes fogares e para iso establecese uns mínimos que endexamais se poden saltar e dentro deses mínimos é que un baixo pódese transformar en vivenda sempre e cando teña 40 metros cuadrados útiles. A partir de aí, doble beneficio. Por un lado, aumentar a oferta e, por outro lado, evitar esa sensación de degradación. Dentro dos requisitos, establecemos outros, como é que a altura mínima da parte baixa da ventana, dende o chan, ha de ter 1,80 metros. Ou, para preservar a privacidade, ao menos ten que haber 2 metros ata un espacio público dende o baixo comercial. Pero estes requisitos son flexibles e, polo tanto, se non é posible en certas zonas da cidade que as ventanas, a parte baixa da ventana, se poida poñer a 1,80 ou non dispoñer deses 2 metros a un espacio público, si se pode facer a xustificación necesaria, flexibilizamos e adaptamos as necesidades ás realidades dos lugares e tamén dos usos e, polo tanto, ten que haber un anexo de habitabilidade que nos trasladarán á Xunta de Galicia, sendo a Consellería responsable neste ramo a través de vivenda quen o vai informar nun prazo máximo de 3 meses. Como exemplo, se hai unha zona que xa está axardinada e non hai 2 metros a unha parte pública, xa se garantiza a intimidade e, polo tanto, non ten que cumprir ese requisito. Ou, por outro lado, o requisito
da intimidade tamén se pode garantir a través de sistemas, como poden ser dende unhos xestores pasando por outros sistemas que agora mesmo hai para esa protección da intimidade dos residentes e, polo tanto, preservar esa calidade de vida. Ademais, ata de agora exixíase que os baixos tiñan que ter unha altura de 3,2 metros. Esa parte redúcese e exiximos un mínimo de 2,5 metros. No caso das entreplantas, non exiximos 2,5 metros, senón 2,4 metros. E o sistema de colocación de extracción de fumes non ten por que facerse ata o final do edificio, ata o último piso, senón que se poden establecer sistemas de extracción dende o baixo sin ter que incomodar o resto dos residentes e non ter que facer, polo tanto, obra nova. A través do decreto aprobado hoxe tamén se van flexibilizar outros criterios para que unha vivenda sexa considerada exterior. Estas vivendas, por definición, son as que teñen ao menos unha estancia que dá a un espacio exterior que ten que estar calificado como rúa, como praza ou como espazos libres, públicos ou privados e, polo tanto, tiñan que estar así considerados no Plan Xeral de Ordenación Municipal. Ata agora, os municipios, se tiñan que alterar esta situación, tiñan que reformular ese plan xeral. Sabedes que é un proceso longo e tedioso e a partir de agora xa non é necesario e tamén se pode utilizar a figura de o anexo de habitabilidade e, polo tanto, os concellos poden delimitar outro tipo de espacio. Permitimos así fixar excepcións das exixencias de proteccións de vista nas vivendas na planta baixa. Unha vivenda pode ser considerada exterior se dá, por exemplo, a unha pequena horta. Sabedes que nos cascos históricos hai moita vivenda que o baixo era comercial, pero pola parte de atrás tiñan unha horta. Ato de agora, esa parte baixa non se podía convertir en vivenda por entender que non cumpría os requisitos e agora, se dá a unha horta, pois pódese tamén considerar vivenda exterior. Tamén se realizan cambios específicos na consideración de vivenda exterior en conxuntos históricos e até de agora exixíase que dúas das estancias que sempre tiña que ser dormitorio e salón deberían ter saída exterior. Agora facemos un cambio e, polo tanto, é o propio propietario quen decide se pode ou quere establecer a cociña, non ten por que ser un dormitorio ou ten por que ser un salón. E, ademais, nos centros históricos o diámetro exixido dos patios de Mazá redúcese de 0,7 metros a 0,5 metros para ser considerada vivenda exterior. Ao mesmo tempo, debemos de ser operativos e sabedes que hai exixencias como que os baños han de ter un mínimo de 5 metros. Un mínimo de 5 metros por calidade de vida e para que as persoas con algún tipo de discapacidade tamén o poidan utilizar. E era inamovible. Agora ese mínimo segue na mesma línea, pero pódese dividir, por exemplo, en dúas zonas, algo que ata o de agora non era posible. Os lavadoiros e tendedeiros exixíanse e cando un facía unha reforma dentro da súa casa ou unha rehabilitación, seguíanse exixindo e, ademais, con unha condición que tiñas que acceder ao lavadoiro e ao tendedoiro a través da cociña. A partir de agora, nas rehabilitacións non se exixen lavadoiros e tendedeiros e de poñelos non teñen por que acceder a través da cociña, senón que tamén o poden facer a través do baño ou a través de espacios exteriores. Estos son unha serie de pinceladas para facilitar o cambio ou uso deses baixos entre plantas a unha vivenda. Sin dúbida, é algo moi ben acollido, tanto polos propietarios como por todo o sector. Temos que seguir avanzando, evitar a degradación de parte das nosas cidades
e ese avance estáse plasmando agora nunha normativa. Como dixen, conta con amplo consenso, fixéronse un total de 38 suxestións, gran parte delas foron aceptadas para enriquecer o que é o texto final, e esta pois é unha das medidas, das múltiples medidas que o Goberno galego está poñendo en riba da mesa para poder dispoñer de máis vivenda, de alugueiros máis asequibles, en contraposición co que nos podemos atopar no caso do Goberno central, que fixo anuncios reiterados antes das eleccións e que ao final eses anuncios, como podían ser as vivendas da Sareb, aínda estamos agardando agora mesmo que se nos dé a información das dúas únicas vivendas disponibles nunha cidade que era o caso de Vigo. Moitas gracias e non sei se hai algunha pregunta en relación a este tema. Establecemos uns mínimos para convertir un baixo en unha vivenda, han de cumplir dúas condicións. Ou ben, ter a posibilidade de abrir unha ventana e que esa ventana, a parte baixa, este a 1,8 metros do que o chan, por afora, por dentro sería 1,1 metros, ou de non poder ser así, que dende a fachada dese baixo haxa 2 metros a un espacio público. Estos son unhas condicións que preestablecemos, pero que son flexibles e que de non poder cumplirse, os concellos delimitan as áreas, fan a xustificación necesaria e sempre que se garantice a intimidade e a ventilación, así como un mínimo de luz, a Xunta de Galicia, a través da Consellería correspondente, en este caso de vivenda, en 3 meses autoriza, aínda non cumplindo con eses 2 requisitos. Si cumplen eses 2 requisitos, o Concello dá a licencia directa e xa non ten que facer o decreto de habitabilidade. Efectivamente, o que non pode ser é que ata de agora tiveramos un comercio, que houbera un escaparate e ese sexa o escaparate para a túa vivenda. Tes que reformulalo e, polo tanto, ter as ventás e que se garde a intimidade necesaria. Tal vez non me expliquei ben. Por un lado, temos a patronal e a patronal ten a disposición de quen quixera alugar uns 7.000 baixos. Deses 7.000 baixos, 2.000 estarían agora mesmo xa en condicións de poder ser unha vivenda. A parte, todos sabemos que hai xente que aluga baixos, pero que non recurre a unha inmobiliaria. Iso quere dicir que temos máis de 7.000 baixos a disposición e que se podrían convertir en vivendas. Por outro lado, a exixencia era de tal calado, porque este decreto é de hai 13 anos, que, si ben a exixencia sigue sendo a mesma e un baño ha de ter 5 metros cuadrados, si un quería rehabilitar a súa vivenda, exixíamosles que o bidé tiña que estar no sitio onde nun principio estivo o bidé e a bañera pois no mismo sitio. Agora, o que dicimos é o baño ha de ter 5 metros cuadrados, pero podes prescindir do bidé ou podes facer unha separación e, polo tanto, o bidé e a bañera poden estar nun lado, pero dentro do mismo espacio, para garantir esa propia intimidade dentro do teu baño, que ato de agora, e aínda que parecera unha broma, non se podía facer.
Efectivamente, o obxectivo da Xunta é facilitar que teñamos máis vivenda no mercado. É a única maneira de que baixen os precios e, por outro lado, dar unha segunda vida. Cando falamos de dar unha segunda vida, tamén falamos de economía. Eses baixos comerciais que deixaron de ser comerciais hai moito tempo, o único que lle están xerando pois é un problema económico ao seu propietario, moitas veces están lle xerando problemas tamén á comunidade, sendo vivenda, pois hai vida, hai reformas, pero, sobre todo, o que facilitamos é que as persoas tamén poidan ter acceso a unha vivenda. E outro ámbito que é fundamental, gustanos pasear por lugares fermosos e por lugares con vida e por cidades non degradadas. Agora mesmo temos espacios onde o que vemos son algunhas persianas baixadas, con pintadas, cando eso pois habería que darlle un segundo uso, que están agardando os propietarios, os concellos, pero que é un dos puntos claves que tamén tiña a desenvolver a Xunta de Galicia e que xa o fai realidade e que nos gustaría que o Goberno Central, cando fai anuncios, ao final tamén se convertiran en realidade e iso non está sendo así. Creo que nada máis, presidente. Gracias. Bos días, presidente. Dúas cuestións. A primeira é referida a unha valoración a esa oposición do presidente do Partido Popular, o señor Alberto Núñez Feijóo, o uso do galego e de outras linguas cooficiais no Congreso, e a seguinte sobre a taxa turística. O Concello de Santiago di que xa remitiu un informe hai un mes, despois do vivido este verán, de novo, con bastante masificación. Non sei que prazo se dá a Xunta para ter unha resposta. Gracias. Sí, respecto da primeira pregunta, das manifestacións do presidente do Partido Popular, bueno, el vai ser o protagonista indiscutible da investidura, da sesión de investidura que se vai celebrar a finais deste mes, e, por tanto, creo que ten todo o dereito do mundo a facer plantexamentos sobre o seu desenvolvemento, e fixo un plantexamento que pode ser atalóxico, non? Nunha dúbida non vai haber ningunha dificultade de entendemento se se utiliza o idioma común. Non é a primeira vez que me resposto a algunha pregunta sobre este tema, xa decía na última vez que me preguntaron, eu iso é moi conveniente, por exemplo, no Senado se poida falar en galego, eu mesmo o fixen, pero tamén lles digo unha cousa, estou absolutamente convencido que o que estamos escoitando, o que estamos asistindo nestes últimos días, estou seguro que se vostede, me atrevo a decir que se preguntara en Galicia, na rúa, se esta é a preocupación principal dos cidadáns respecto á sesión de investidura, o que poda pasar o futuro goberno de España, estou seguro que non o sería ni moitísimo menos. Creo que respecto á investidura hai asuntos moitísimo máis prioritarios respecto do que estamos vendo e que nos ten a todos que preocupar moitísimo. Eu levo tempo denunciando a parálise na que está instalado o goberno central respecto das tramitacións que había que seguir facendo e que ninguén fai, non hai ninguén ao outro lado do aparato. Estamos vendo as propostas que o señor Puigdemont está facendo, os requisitos, os condicionantes, o que está pedindo, e eu volvo a chamar a atención, porque estamos falando de todo o que rodea as posibles investiduras, que a mí me preocupa cada vez máis xa non só o que estamos sabendo, sino o que non estamos sabendo, xa só esa insinuación desas aportacións económicas que habería que facer a Cataluña e que algún yo sacarían, eso me preocupa moitísimo máis que o idioma no que se poda falar na sesión de investidura, sinceramente. E a segunda pregunta, sí, bueno, saben que está fixada, vai ser a primeira reunión que teña cos alcaldes e alcaldesas das cidades, coa alcaldesa de Santiago. Este é un dos temas. Volvo a dicir o mesmo, creo que perfectamente comprensible. Informe entregado
hai apenas un mes, co mes de agosto de por medio, informe que ten que ser analizado polos técnicos da Xunta de Galicia, nos lo deron en agosto, despois de reclamarlo durante meses e meses e meses. Por lo tanto, pouco entendible serían as prisas agora por ter unha determinación cando un informe que se me dixo que se estaba elaborado tardouse 9 meses en entregárnoslo e se nos entregou no mes de agosto. Inda así, o estamos vendo, por lo tanto, será un tema que tratarei coa alcaldesa, pero as cousas que xa lle podo adiantar, xa dixen que non iba a ter unha resposta definitiva, pero sí que terá unha primeira opinión, é que, polo que estuvimos estudando e polo que pudimos contrastar con varios representantes do sector turístico, hai un gran descoñecemento sobre o que se quere propoñer. E recordo que o que se quere propoñer ten un alcance non limitado ao Concello de Santiago. O Concello de Santiago, se ao final se aprobase, podería aplicalo, pero se nos está pedindo un regulamento xeral. E hai cousas que están ali que, eso que o sector turístico, que sería afectado os de Santiago se aprobara e o resto hipotéticamente, se alguén decidira facelos, esta medida fora para adiante, non o coñecen. Creo que estas cousas hai que darlles bastante difusión, porque non afectan só a relación dunha comunidade autónoma, dun goberno autonómico cun concello, afectan a un sector turístico que en Galicia é absolutamente fundamental. Boa tarde. Ante ese debate de investidura no que semella complicado que Feijóo vai a sair presidente do goberno, despois dos resultados electorais e coa situación que se xera por todo isto dentro do Partido Popular, vostede abriríalle a porta do goberno galego a Feijóo se decide que o seu futuro volve a estar en Galicia? Gracias. Perdón, que non entendo a última parte, sí. Si lle abriría a porta do seu goberno a Feijóo se decide que o seu futuro está de novo en Galicia. Gracias. Unha pregunta, unha hipótesis que en absoluto foi formulada e, por lo tanto, creo que responder a hipótesis tan hipotéticas, permítame que non o faga. Falaba agora precisamente das exixencias que pide Puigdemont nesas negociacións co PSOE e con Sumar. Sin embargo, o Partido Popular mantén aberta o seu presidente, o presidente do seu partido mantén aínda a porta aberta a dialogar co partido de Puigdemont. Que é vostede que debe pechar xa directamente esa porta? Esa é unha das cuestións. E outra é, quería preguntar en relación á primeira cuestión, se independentemente que non sexa un problema prioritario o uso das linguas, que podo estar de acordo con vostede, non cree vostede como presidente dunha nacionalidade histórica como Galicia, con a lingua propia, que o galego debería se falar o quen quera falalo, que o fale tamén no Congreso igual que se fala no Senado? Gracias. Sí, respecto á primeira pregunta, eu creo que Alberto Núñez Feijóo foi bastante claro. Iso que si despois de decir que quería... Unha cousa é falar con Junts, e o que dicilo só decía él, pero que o entende todo o mundo, outra cousa é falar cun prófugo da Xustiza. El falaba de ter unha interlocución cos representantes parlamentarios, non unha persoa que está huida noutro país porque non pode vir a España porque está condenado. Dito isto, creo que xa digo que foi bastante claro, dixo que se o que vai plantexar Junts é o que explicitou Puigdemont, non hai nada que falar, e eu estou absolutamente de acordo. O lamentable é que alguén este disposto a falar deses temas, aínda que nos digan que, bueno, en realidad son propostas de máximos, e só se irían rebaixando, dende logo non foi, ni moito menos a impresión que me deu a mí cando escoitei falar o señor Puigdemont. Lamento moitísimo, primeiro, que se quera quebrar o marco constitucional, e segundo, que se vexa como normal que unha comunidade autónoma que debe 70.000 millóns parece que pida a condenación de toda, aparte 20.000 millóns máis, e que chamo a atención sobre que se considere iso ten que ser a costa de quitarlle os outros, e aí, desde logo, Galicia vai ser absolutamente firme. A nós ninguén nos pode quitar nada para darlle a outros. Reparto equitativo, igualitario, xusto, sí. Deixar de recibir, deixar de que se atendan as nosas prioridades para atender as reclamacións de outros, que o único que están ofrecendo é a posibilidade a quen está disposto a ceder para que sexa presidente do goberno, iso non sería de recibo en absoluto. E respecto a outra pregunta, bueno, vou dicir, estou totalmente de acordo en que no Senado se poida facer, pero creo que algo tan inminente como esa sesión de investidura, con todo o que está en xogo, que parezca unha cuestión principal e que do único que nos fala o goberno é da necesidade de que se poida facilitar nesa sesión de investidura unha traducción simultánea, con pinganillo, como decía
o presidente do Partido Popular, en vez de estar falando do que está en riba da mesa realmente, das cesións que se van facer, do quebrantamento de tantas cousas que dábamos casi por inquebrantables hasta hai moi pouco tempo, creo sinceramente que iso é o importante. E estar falando diso e non falar do importante, creo que a Galicia iso non lle convén e, por tanto, non o quero facer. Bos días, presidente. Quería preguntarlle pola elaboración dos orzamentos autonómicos deste ano, bueno, do ano que ven, en que situación están? Perdón, é que non escoitaba, porque... Dicelle que en que situación está a redacción dos orzamentos do próximo exercicio? Pola elaboración dos orzamentos? Sí, Sí. autonómicos. Joder, non se escoita. Por a elaboración dos orzamentos era a pregunta, non? Sí, bueno, só dicen... Frente a estas evidentes problemas que hai para cumplir co noso deber de seguir gobernando, outro día tiña ocasión de detallalos, non sabemos o teito de gasto, non sabemos as entregas a conta, non hai nin a quen preguntarlle, porque se preguntáramos se nos dixera unha razón para non telos, pero que agora mesmo a resposta é que non hai ningunha resposta. Isto é o que hai, isto é o que hai que saber. A xente ten que saber que a día de hoxe nin nós, nin outra comunidade autónoma, polo que puden falar con outros presidentes e presidentas, conseguimos unha interlocución para isto e para calquera outra cousa. Levamos así moitos meses. Inda así, o noso deber é intentar que Galicia se retire desa falta de actividade e seguir sendo un goberno que cumple co seu deber e garantizamos estabilidade. Por lo tanto, imos facer os orzamentos, faremos as nosas estimacións baseadas na experiencia e no cumprimento destes últimos anos e intentaremos facer todo o posible por acertar. Por lo tanto, estamos no proceso de elaboración dos orzamentos, no calendario da súa presentación ordinaria para que estén en vigor e Galicia poida ter orzamentos o 1 de xaneiro do ano que ven. Esa é a nosa intención e iso é o que ten que facer un goberno que frente ao que estamos vendo e frente á inestabilidade que se está intentando transmitir nos dedicamos a facer o que a xente nos pide que é gobernar. E gobernar é facer un orzamento. Moi ben, moitas gracias.